O campo de fútbol municipal de Vilaxoán conta xa cunha nova cuberta. A Deputación de Pontevedra, a través do Plan Concellos, investiu máis de 40.000 euros para renovar o teito do campo no que xoga os seus partidos como local o San Martín. Esta grada, que estaba en mal estado, que quedou francamente ben, polo tanto agora temos un espacio deportivo para a práctica do fútbol que está pois en unhas condicións pois realmente moi boas, non? Realmente son excelentes estas instalacións deportivas agora, non? Esta non é a única obra que realizou a Deputación de Pontevedra no campo vilaxonés. No 2018, a Administración Provincial tamén mudou o terreo de xogo. Ademais, o Concello tamén realizou outras obras como a de reformar os muros exteriores. Envidiable, calquera que veña agora a xogar a Vilaxoán, de que ten un campo no que se cambiou a erva fai pouco, ten unha nova cuberta, se arranxaron os muros que estaban mal, se arranxaron baños, se fixo un esforzo inversor moi importante. Coas reformas do campo de fútbol, o investido na escola infantil e outro tipo de obras, en total a Deputación de Pontevedra realizou proxectos en Vilaxoán cun importe superior ao 1.200.000 euros. Nestes anos temos investido 1.200.000 euros en Vilaxoán a través da decisión, non, do alcalde de Vilagarcía en todo o que ten que ver con equipamentos e actividades deportivas, pois tamén cerca de 1.000.000 de euros. A obra da cuberta ten a curiosidade de que o primeiro proxecto do Plan Concellos 2022 en rematarse. Non é habitual que en agosto estén xa finalizadas as obras do Plan Concellos do ano en vigor. Normalmente inauguramos obras que son de plans concellos do ano anterior, non? Así que tamén hoxe, pois isto é algo relevante, a primeira de todo o Plan Concellos 22. Esta obra permitirá aos aficionados de Vilaxoán asistir ao campo de fútbol con máis comodidade, evitando os problemas provocados pola cuberta antiga. O equipo local, o San Martín, contará esta temporada de novo con equipos en 10 categorías, dende biberón ata sénior. Na actualidade está tendo lugar o campus de verán destinado aos máis pequenos da vila.